no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, que comezaremos falándolle dos problemas con que seguen a vivir os afectados pola edar de Ribeira. Esta semana tiña lugar unha nova xuntanza da Comisión de Seguimento. Estaremos tamén moi pendentes de novas relacionadas con portos, como os índices de execución orzamentaria ao longo de 2017. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Nova xuntanza da Comisión de Seguimento da Edar de Ribeira. Os veciños denuncian que seguen convivindo cos mesmos problemas que antes de acometerse as actuacións. Portos de Galicia dotará dun pantalán de descarga para artes menores á lonxa de Ribeira, satisfacendo así unha bella demanda da confraría. Portos de Galicia pechou o 2017 cun índice de execución orzamentaria do 80% dos investimentos. Esta semana tiña lugar unha nova reunión da Comisión de Seguimento do Funcionamento da Edar en Ribeira. A pesar de que a Aquaes dou conta das medidas acometidas ata o momento para minimizar os problemas, os veciños seguen a convivir con malos cheiros e vertidos. A directora territorial de Aquaes, Isabel Pérez Espinosa, e o director de Infraestructuras, Jerónimo Moreno, desprazáronse a pasada tarde ata Ribeira para manter unha xuntanza cos veciños afectados pola edar. Na reunión da Comisión de Seguimento, a que tamén asistiron o director de Augas de Galicia, o alcalde de Ribeira e representantes de todos os grupos políticos da corporación, informaron das modificacións que se teñen realizado ata o momento para minimizar as incidencias derivadas do funcionamento da nova rede de saneamento dende a súa posta en marcha. Entre elas, a desconexión de vertidos industriais e a redución dos caudais de auga mariña para evitar así a emisión de malos olores, medidas que os afectados consideran totalmente insuficientes, posto que se ven algunhas zonas como o Touro mellorou a situación, en Castiñeira seguen a convivir con frecuentes cheiros e vertidos. Cheira igual nos areiros sigue cheirando, e nas casas sigue cheirando. O que pasa que o inverno é máis levadeiro. Agora que empeza o bo tempo, cambia o vento ao nordeste e entonces dá máis contra a playa e afecta un pouco máis. E logo despois non sei por que cousas, pero desde logo isto non está arreglado. Tema do río Pasariños, iso xa é desesperante. Houve un vertido tremendo do que xa vos enterastedes todos, que non sabemos nin que conclusións ten. Polo visto, era sudre que salía dali e, sin embargo, las aguas fecales eran las que acepta a Xunta para todas as cosas. Pois mira ti, pois ala que xa poden votar. A pesar de que a situación dista moito de estar arranxada, a Valedora do Pobo arquivou a queixa presentada pola plataforma de afectados, decisión coa que os veciños non están de acordo. A Valedora do Pobo mandounos outro día un escrito dicindo que estaba cerrado o expediente, porque según lle decían tanto a Aquaes como o Ayuntamiento de Ribeira, sobre todo o Ayuntamiento de Ribeira, estaba todo arreglado. E entonces cerra o expediente. Non, vamos a contestar que isto non cerrará o expediente, pero isto non está cerrado, porque os veciños seguimos padecendo. Tras executar a primeira fase das melloras, a Aquaes ten previsto licitar unha segunda fase en abril para concluir no verán as obras de tratamento nos colectores da Meixida, a Revolta e os Areiros. A lonxa de Ribeira contará cun pantalán de descarga para artes menores, satisfaise así unha bella demanda da confraría. Na recente xuntanza mantida entre o patrón maior de Ribeira e o presidente de Portos, este comprometeuse á construción dun pantalán de descarga na lonxa, a pesar de que a Administración Autonómica axilizará en todo o posible os trámites administrativos, a actuación demorarase aínda algúns meses, posto que é preciso a redacción dun novo proxecto para atender as demandas dos profesionais, que solicitan unha rampla elevada para mellorar as condicións de traballo. A semana pasada tivemos unha reunión en Puerto de Galicia, ali co presidente, e máis co seu director tamén,
Sí, xa nos comunicaron que sí que se van a facer os pantaláns de descarga ali onde está a Lonja Nova, porque, bueno, da forma que estábamos agora é inviable, é imposible de descargar, non? Entón, bueno, comunicousenos que se podían facer inmediatamente, pero o que nós reclamamos son uns pantaláns un pouquiño máis altos do que está colocado ali, porque as embarcacións un pouco de marejada pois suben en riba do pantalán. Entón, bueno, se nos dixo que si había que esperar un mes ou 2 meses máis porque era outra licitación, outra pantalán diferente, entón que tínhamos que esperar un pouquinho máis. Tamén se nos dixo que iban a meter 4 grúas para as descargas, para facilitarnos máis a descarga como temos. Dende que comezara a operar a nova lonxa a finais do pasado verán, a confraría viña reclamando que se dotara o porto desta estrutura, xa que os mariñeiros tiñan que desenvolver o seu traballo con grandes dificultades, supoñendo mesmo un risco para a súa seguridade. Pois levamos desde que abrimos, desde agosto deste ano pasado, que estamos, bueno, sofrendo as consecuencias que non hai maneira, non? Cando baixa a marea, en toda a seca é casi imposible tanto para mariscadores, para botar a ameixa, como para os barcos, que hai moitísimos que temos en Ribeira, para descargar o pulpo, para descargar a pesca de miños e vetas e todo eso. Nestes momentos estamos usando aquí as ramblas de dentro do muelle, vense que buscar o peixe, por exemplo, os do Congrio, que é moi difícil de facer unha descarga desas, se botan en carros ou en containers, e vense desde a lonja buscarlle o peixe aquí, non? Outros mesmos xa os levan eles nunha furgoneta ou dentro do recinto portuario. Estamos entrampando así pouco a pouco como podemos, pero a verdad que é moi difícil, non? Ademais da rampla de descarga, Portos comprometeuse tamén a construir un pantalán para as embarcacións de artes menores no interior da dársena, onde a falla de espazo obrigáballes a atracar en filas de ata 4 ou 5. Tamén falamos de outro novo pantalán para aquí, para artes menores, para os barcos de maior porte, que temos que están amarrando, agora estes días están amarrando en filas de 4 e de 5 barcos. O Diario Oficial de Galicia publica o proxecto de construción dos novos pantaláns de Vilaxoán, un investimento de 900.000 euros que permitirá a creación de 19 prazas de amarre. O Porto de Vilaxoán estreará pantaláns este 2018. Portos de Galicia vende publicar no Diario Oficial de Galicia o proxecto para construir estas novas instalacións. Os plans do ente autonómico contemplan dotar a dársena de 2 pantaláns de 50 metros de lonxitude, que suporían a creación de 19 prazas de amarre para esloras de 16 a 22 metros. Agora mesmo hai 18 embarcacións de acuicultura que operan no Porto de Vilaxoán, pero que non contan cunha zona específica de atranque. De feito, amárranse unhas ás outras na entrada do Peirao. Estes 2 novos pantaláns permitirán dar cabida ao total da flota, contemplando ademais unha praza de reserva de cara ao futuro. Portos de Galicia xa ten redactado o proxecto de construción e está previsto que a obra saia a licitación nos vindeiros días. A intervención contempla tamén o dragado da zona ata a cota -2. Para estes traballos, que contan cun prazo de execución de 5 meses, a Xunta ten previsto destinar un orzamento de 900.000 euros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Facemos agora balance co presidente de Portos de Galicia das prazas de amarre que se están a crear tanto nos portos de Murosnoia como na Ría de Arousa, e tamén falaremos do índice de execución orzamentaria ao longo de 2017, que chegou ao 80%. Portos de Galicia avanza na mellora dos equipamentos dos portos arousáns e da ría de Murosnoia. Dende o ente autonómico apuntan que nos últimos anos se está a dar pulo a instalación de novos pantaláns, con ata novas 800 prazas de amarre. Podemos estar falando de 800 novas plazas de amarre, algunhas xa executadas, algunhas como pode ser as de terceira lista da Illa de Arousa ou as de Santo Tomé en Cambados ou a terceira lista de Cabo de Cruz, que son embarcacións menores, embarcacións dedicadas ao marisqueo,
e outras que van a ser esas instalacións flotantes para os bateeiros dirixidos ao sector mexilloeiro, como tamén vai a ser no caso do Xufre, como vai a ser no caso de Cabo de Cruz. Gran parte destas prazas de amarre xa están executadas e dende Portos de Galicia sitúan nos 12 millóns de euros o investimento realizado dende o Goberno autonómico para mellorar as condicións de traballo do sector. Implica un esforzo e un compromiso moi importante da Xunta de Galicia respecto ao mundo do mar. Estamos falando que 800 embarcacións cos seus tripulantes van a poder acceder ás mesmas e desembarcar das mesmas en condicións de máxima seguridade e tamén da mellora da operatividade portuaria. Durán asegurou que durante este 2018 continuarán a realizarse os investimentos aínda pendentes, tanto na Ría de Arousa como na de Muros Noia. Ano importante, eu quero lembrar aquí que aparte do que xa se fixo, este ano 18 supón un avance importantísimo no que é os investimentos que vamos a desenvolver, pois a Xunta de Galicia incrementou os orzamentos de Portos de Galicia preto dun 90% respecto ao ano 2017, precisamente para completar esos proxectos que estamos falando e algúns outros que son desta zona que é tan puxante desde o punto de vista do mar, que é a Ría de Arousa, Muros Noia, etc. No primeiro tema, o balance do ano 2017 desde o punto de vista da xestión dos portos autonómicos, no que atinxe aos peiraos comerciais, podemos decir que estivemos no 1.730.000 toneladas cargadas e descargadas en esas instalacións, que supoñen un incremento do 1% desde o punto de vista do mesmo período do ano 16. Creemos que é unha valoración positiva, estamos nunha fase claramente ascendente logo duns anos que houve algunha baixa certamente puntual. No conxunto da recadación e facturación, dende Portos chegaron os 17.400.000 euros, o que supón un incremento do 2% en relación ao ano anterior, o 2016. Pero o máis importante é que, respecto ás previsións orzamentarias iniciais que establece o ente público ao inicio de cada exercicio, foron casi 1.200.000 euros máis de facturación. Iso tamén merece unha avaliación positiva, que demostra que a reactivación económica está chegando tamén aos peiraos autonómicos. Desde o punto de vista da venda de peixe nas lonxas do sistema portuario autonómico, estamos falando dunhas cifras prácticamente récord, porque estamos nos 307 millóns de euros de valor en primeira venda, que supón un incremento aproximadamente do 12% e se corresponde a un movimento de 120.000 toneladas de peixe, insisto, nas lonxas autonómicas. Ademais, co peche do orzamento, no capítulo 6, o de investimentos, dende Portos de Galicia estiveron nun 80% de execución presupuestaria. Unha execución razoable, unha execución que amosa que se puxeron en marcha unha serie de proxectos e que se puderon, digamos, levar a pique esos mismos dentro do propio exercicio presupuestario e que tamén, por outra parte, xa outros aspectos que teñen que ver co propio orzamento, como pode ser a execución en gasto corrente, evidentemente se chegou ao 100%, e que, estamos falando de un traballo importante do personal do ente público e que este ano que hai obras importantes que se van a licitar, pois agardamos tamén ter un índice de execución razoable. Con estes datos sobre a mesa, dende Portos de Galicia realizan unha valoración moi positiva e márcanse como objetivo continuar nesta senda e incluso mellorar os datos do pasado 2017. Sí, temos a intención de ter do mantemento, da consolidación, por mellor decir, desos datos que acabamos de avanzar e, se é posible, incrementar. Temos esperanza de que, desde o punto de vista dos tráficos comerciais, podamos subir dese 1.700.000 toneladas acadados este ano e tamén, por suposto, creemos que o comportamento da venda de peixe no momento en lonxas pode ser tamén importante e tamén no que ten que ver coa náutica de recreo, con eses casi 9.000 embarcacións en tránsito no ano 2017, agardamos que, mercede a esa promoción internacional que estamos desenvolvendo coa Axencia de Turismo de Galicia, se poida seguir crecendo. Dende Portos de Galicia teñen claro que a promoción nacional e internacional está recollendo os seus froitos, unha promoción que continuará con intensidade ao longo deste 2018. Con novidades sobre a flota do cerco, iniciamos o noso apartado das breves.
Para a deputada do BNG Monse Prado, as consecuencias negativas da situación da flota do cerco son consecuencia da despreocupación do goberno galego polo sector. Segundo ela, a Xunta non pode escudarse nunha avaliación de dependencia socioeconómica para implementar medidas que se veñen aplicando en Portugal ou en Andalucía dende hai anos. A nacionalista cualificou ademais de decepcionante que un goberno que mantén a inseguridade do sector, sobre todo cando é consciente do reparto desigual das cotas de pesca por parte do Estado. Por esta razón apunta a que a Xunta debe recoñecer a existencia do problema e non seguir ocultando esta evidencia, facendo unha chamada a implementar as medidas necesarias para garantir a viabilidade desta flota. A Consellería do Mar porá en marcha a terceira edición do programa Navega o Camiño, unha iniciativa que promove o turismo náutico a través dun recurso tan valioso como o Camiño de Santiago, ofrecendo aos visitantes a posibilidade de realizar unha peregrinaxe por mar. As cifras da pasada edición falan por si soas. Os portos deportivos de Galicia recibiron máis de 8.700 embarcacións en tránsito, coa Mariña de Muros á cabeza, superando os 1.000 tránsitos. Para obter a certificación oficial do Camiño de Santiago por mar é preciso percorrer un mínimo de 100 millas náuticas, mentres que os últimos 10 kilómetros dende o Monte do Gozo á Catedral deben facerse a pé. Existe unha rede de puntos ese lado destas credenciais nos portos que integran a rede North Marinas, dende a Rochelle, en Francia, ata a Pobra do Caramiñal. Pois así chegamos ao remate do noso informar desta semana, que xa teñen dispoñible na nosa páxina web canalriasbaixas.tv. A nós tan só nos queda despedirnos lembrándolles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.